El Sillón del Barbero es uno de los lugares más privilegiados de una ciudad y desde los The Shape de Sailor os traemos el monográfico histórico más emocionante en el que podemos embarcarnos, ya que Vigo esconde una historia apasionante y este es uno de esos episodios que no debemos olvidar, no vaya a ser que se repita. Nuestro historiador de cabecera, Bruno Álvarez, nos llevará a través de las décadas y acontecimientos históricos que quizás quedaron debajo de esa alfombra de las vergüenzas y de la que no somos muy conscientes actualmente, ya que ¿qué relación tenía Vigo con los nazis? ¿Lucieron esvásticas en nuestra ciudad? ¿Fuimos aliados o luchamos contra ellos? Abrocharos los cinturones, poneros los cascos de combate que comienza la guerra que Vigo esconde. Volumen 6. Así que nada, pois estamos aquí no volumen 6, o derradeiro. Unha vez máis, unha derradeira vez máis, non? Ai, madre mía. Un ano inteiro falando aquí de Vigo, a Segunda Guerra Mundial. Como suei, Como me custou chegar ata aquí. Foi moitísimo traballo. A verdade que sí. Pero moitísimo. Sí. Pero bueno, ao mellor no futuro isto me sirve para algo máis. Nunca se sabe. Os meus guións quedan aí guardados. Eso imprímese, este es un libro estupendo. Sí, pero bueno, sí, foi un traballón que flipas. Ao final, había momentos que me volvía a sentir como na universidade outra vez. Contrarreloxo. Sí, que non chego a data, que non me dá tempo antes de entrar no exame, chapando o último momento. Cantas veces, hoxe incluído, empecé o mismo día de grabación acabando o programa, pois sí. Pois sí. Temos un episodio por diante intenso. Intensito, longo un pouco, sí, non sei canto durará, pero hoxe vamos con todo. Pero como sempre, a mí non me importa a longitude, o importante é que se disfrute polo camiño. Sí, espero que sí. É increíble a cantidade de mensaxes, comentarios da xente que encántalle o que faz, así que eu creo que non lles importa que sea un pouco máis longo. Quero pensar que non, pero sempre dá un poquinho de cousa, ¿no? De apuro de decir, ui, a ver se me estou pasando. Bueno, pero se o tema o merece. Eu creo que sí. Sí. Eu estaba dudando se facelo ao principio ou facelo ao final, pero como os finales teus son guais, porque acaban nunha canción e cousas así, acaban con consignas, he decidido facelo ao principio. Teño un regalo para ti. É que xa sabía que non podía confiar en ti, porque aparte, claro, se decía, é que esta ten cousas raras. Vos que non sabedes, porque cando preparamos isto xa me cheiraba movidas. E claro, e ahora grabando para que quede constancia. En claro, imaxe. Este podcast, como sabedes, non ten patrocinador, o patrocinador é a barbería, es decir, eu mesma, me patrocino a mí mesma. Entón, pois claro, non temos cartos, non temos nada, eu quería ter algo especial para ti, porque é o segundo ano que participas no podcast. Sí. Son moitísimos capítulos xuntos xa. 18 con este. Mira, non os tiña contados. E o ano que ven non é unha cousa bonita, por outra non tan bonita. Non te teremos tan a miúdo porque tes moitísimo curro. Sí. No, a vida persoal tamén incompatible. Sí, estaría ben vivida, sí. Incompatible con estar producindo un episodio ao mes como estábamos facendo. Entón, non é unha despedida, pero sí como algo especial para cerrar esta etapa. A ver. Así que... Mira, tens que saber unha cousa. Odio regalos. Pues odio recibirlos diante da persona que mos dá, que distinto. Bueno, pues te jodes. Teño que facelo diante das cámaras, entonces. Sí. Me cago en A tal. ver. Uy. Ay, pero a ver. Pero non me digas. Bueno, claro, que vos non estades vendo, pero este é que... pero vamos, este ten moitísimo detalle. Vale, vos é que non o sabedes. Érica, además de barbeira, podcaster, organizadora de eventos e non sei que máis, ten un punto artesana. Un punto artesana e artista. Non, artesana. Bueno, artista. Entonces, como claro, mocatriz, pero como do arte. mocatriz, pero exactamente. Entonces, claro, aí onde a vedes ten un rollindo que tamén que en Instagram, eu non sei cantas contas de Instagram tes, tamén te digo. Teño personalidade múltiple. Sí. Bueno, pois unha delas é de arte, sí. Como era? Rebel G Vintage. Pois aí está. E adícase de un tempo a esta parte a personalizar Cousas, chaquetas sobre todo. Sí. Eu xa a primeira que lle coñezo de súa, outra vin por aí, a familias tal, e agora deulle por facerme un a min
Que isto é que de verdade. É moi chulo. Bueno, eu vou na mostrar a cámara, non sei se vai ver. Espero que sirvache de talla. Seguro que sí, non pasa nada. Non sei se se ve nesta Ou na outra. ou na outra, pero bueno, esta é o mellor que é máis que está máis achegada. É que o bonito destas chaquetas é que non se compran. No, exactamente. As fago, as regalo, entón... Exactamente. Entonces, claro, aquí, para que non se fijara, é historiador de cabeceira, con a caixa e unhas baquetas, por esa miña afición ou esa miña cousa de intento, o amigo de músico, ¿no? Amigo de músico tamén. Un percusionista estupendo que... Bueno, estupendo non sei. Joder, pues non sei que decir. De nada, guárdala. Sigue. Pues nada, pues despois deste momento... Se non che sirve, pois o sinto. Quédache, a podes colgar. De bonito. Seguro que sí. Espero que sí. Seguro que sí. Vale, pues nada, ahora veño eu comeo. Sí. Erika, mil gracias. Nada. Pero xa non só pola chaqueta, que tamén, que aparte, unha das cousas que máis me gustan da roupa son as chaquetas. Se teño unha obsesión cas chaquetas. Perfecto. Miña nai xa me di, deixa de comprar chaquetas, que son o que máis ocupa no armario. Tal cual. Xa o sei, pero como armario meu, pois... Gustache. Pero pásame o mesmo, eu cas chaquetas teño... Porque a roupa non... Pero a chaqueta é o último que poses, realmente é o importante. E é o primeiro que se ve. Visualmente é o que máis impacta. Sí, entón, eu creo que sí. Cuidado. Sí, pois nada, aí tes a túa edición vale. limitada. Pois gracias pola chaqueta, pero non só pola chaqueta, gracias por... Só que son 2 temporadas ininterrompidas, sí. E que 2 temporadas ininterrompidas, literalmente neste caso, son 2 anos sin parar. Sí. O sea, cento de algo programas sí. leva xa. Pechamos o ano co teu. O sea, sí, bueno, tamén, 2025, é verdad. Este é o último episodio do 2025. Mira, o galla que non, que temos moitas cousas po ano que ven, pero si pechamos, si finiquitamos aquí o podcast, Ajá. sería eu o primeiro en abrirlo, sería eu o derradeiro en pecharlo. Pero non vamos a pechar. No. Outra cosa é que o mellor ti tomes un descanso, non? Teño grabados un montón. Bueno, pues, 3 temporadas ininterrompidas. O seguinte fin de semana temos o Sexeri aquí no concertiño, primeiro concertiño do ano. Non, isto é un non parar. Non parar. Non prometo que en algún momento, quizáis diga, oye, unas vacaciones. Basta, sí, claro. Pero de momento non. Tes que gravar os suficientes para que sea para publicarlo automáticamente. Exacto. Os deixo programados. Exactamente. Bueno, pues muchísimas gracias. A ti sempre. Despois te dou unha aperta enorme. Sí. Pero isto xa é cosa nosa. Exacto. En fin, pues nada, pues entón, sí, imos derradeiro episodio do ano e do monográfico bueno, tamén. Que sabemos, esto tamén hai que decirlo, pero dar unha de cal e unha de arena para el que se ponga triste, non pechamos a porta deste monográfico. No, é verdad. O sea, non prometo nada, porque Exacto. sei que é un chollón da Virgen, pero hoxe imos poñer non un punto de aparte, imos poñer un punto seguido na guerra que Vigo esconde, porque, bueno, por desgracia hai moitas guerras que nos afectaron, entonces o mellor, si me dá a olla unha vez, metemos algo máis ou facemos, non sei se xa vos digo que o ano que ven, inda que me molaba para certas cosas, pero o ano que ven non prometo nada porque xa dixemos que vou estar cargado de movidas, pero sempre hai cousiñas, entonces eu deixaría aí o punto seguido e veremos cando continuamos. Se algún momento, algún tema interesante dis, isto molaba para episodios, o metemos. Inda que sea puntualmente, inda que non sea un monográfico, un ciclo como fixemos este ano. No, bueno, formaría parte do monográfico en sí. Claro, sí, pero bueno, en vez de... É unha ampliación, anexo. É un anexo, exactamente. Anexo 3.1. Ampliable, traballo ampliable, pois sí, efectivamente. Bueno, pues entonces vamos alá. Ai, ¿sí? Ai, que peniña. No, que va, si total, mira, a mí me flipa esto, estamos a 20 e pico de decembro. 27. 27 ou 28, xa non sei en que Creo que, claro, estamos en mundo a ver, mundo podcast significa que grabamos cuando nos dá la gana e en teoría se emite o 27. Sí, bueno, tamén. Sí, vale. Pero si po mes xa estamos outra vez aquí, po mes son unha semana, así que realmente, e po ano tamén, así que, pero bueno. Entón, veña, imos alá. Arrancamos. Para o penúltimo programa volume do monográfico fixemos de unha mesma temática fixemos 2 programas, non? Sí, parte 1 e parte 2. Efectivamente, dos submarinos. Pois hoxe imos fazer ao revés. Hoxe imos aproveitar o mesmo programa para 2 temáticas. Vale, entón, vense programiña é un pouquiño longo, pero vamos a ver. Sempre decimos, desto poderíamos estar falando días enteiros e tal, pero hoxe imos falar por unha banda de espías,
de espionaxe, de inteligencia militar, que non se me ofenda alguén aquí, pero eso Sí. xa que un oxímoron, ¿no? O inteligencia militar, bueno. Bueno. Bromas aparte. Pero eso, que a espionaxe sempre é unha cuestión que ten chicha. Sempre a xente sempre lle tira. Sí. Entonces, claro, se falamos de espías e Vigo, eu creo Me tienes que traer a Matajari aquí, verdad? Algún día, sí, non te digo que non. É que teño, a verdad que mira, non son Pensaba eu que iba a caer, No. Este ano non. Con isto xa tivemos bastante. Sí. Pero non descarto, porque a verdad que despois investigando eu cosas de Matajari a maiores, fui descubrindo movidas que non están publicadas e digo, joder, isto ten chicha. Pero vámoslo deixar por aí. Ok. Porque senón... Vale. Ok, vale. Bueno, de acuerdo. Entón, a espionaxe realmente, ainda que fora superficialmente, xa tocamos algunha vez, Sí. xa saiu aquí algunha vez, cos cables e demais. Pero pola outra banda, imos falar tamén de nazis que fuxiron dende Vigo, ou de nazis fuxidos en xeral, pero algún que fuxiu dende Vigo. Vale, entón, ao final, son dúas cuestións que se retroalimentan unha da outra, porque para que algúns nazis puxeran fuxir cara a América, pues tiraron das mesmas redes de espionaxe que había de antes e que se utilizaron durante a guerra para moitas cousas. Entón, ao final, son cousas que van da man, vale? Pero, bueno, aquí vamos como separar un pouco para aclararnos, porque senón a logo. Sí, pero ao final é como esta rede que utilizouse nos anos 80 de extraperlo de tabaco para meter outras sustancias, non? É como, xa que está feito, pois así, ¿no? pode servir para moitas cousas máis. Nas caixas entran cajetillas, pero tamén entran bolsas con azúcar. Bueno, entón, a maiores este programa ten un chisco de simbolismo, porque como de algún xeito, é dicir, pecha un círculo para mí. De algún xeito, xa falamos, no, que dicía agora, o da colonia alemá, que nos levou tamén a falar dos cables, que era por onde en parte chegaron a Vigo estes alemáns. Despois ampliamos ese tema dedicándolle outro programa específico para os cables, e entre ambos aí sí que falamos da importancia que tiveron estas conexións cos espías, no? Que a espionaxe, de ambos bandos, ademais. E claro, hoxe, sin pretendelo, pechamos o monográfico, polo menos por unha tempada, falando de espías. Entonces, de alguna maneira, como acabamos co mismo tema co que empezamos o circular, ano. redondito, bonito. Ese rollo simétrico que tanto que me gusta, tanto, a mí que me flipa. Neste caso, unha simetría temática. Perfecto. ¿No? Pero bueno, imoslle dar caña xa, Dalle, ¿no? Que sí. intro tras intro tras intro. Veña, que nos queda unha oriña, algo máis dunha oriña. Madre mía. Imos ver cousas chulas hoxe, non chulas por interesantes, non porque sean nazis, vale? Pero o de sempre, esta aclaración de primeiros de que de primeiro de podcast nazi. Sí, pasámolo ben porque gustanos a temática, claro, pero sempre dendo o respeto e a comprensión de que foi un período terrible. E a denuncia da xente que fixo as cousas mal. Pero que podemos pasalo ben. Exactamente. Entón, como sempre, o primeiro que hai que fazer é moverse un poquinho para atrás, ¿sí? E ver de onde sae todas estas cousas, porque creo que na primeira parte dos submarinos xa fixéramos algo así, xa comentara tamén, creo que durante a Primeira Guerra Mundial xa se establecera aquí algunha rede de espionaxe e tal, pero a temática de sempre, que sempre dicimos, ¿no? É un porto importante con conexións mundiais que está no extremo máis extremo da Europa continental, e eso bueno, un caramelito. Un caramelito, ¿no? Unha perita en dulce, ¿no? Claro. Que expresiones. Entón, claro, se durante a Primeira Guerra Mundial Vigo foi importante, durante a Segunda ainda é o doble de importante. Doble, la venganza. Entón, aí vese que a raíz das actividades que tiveron das principais, bueno, unha das actividades principais que tiveron os espías realmente aquí eran controlar os movimentos portuarios, ¿no? Dos barcos de todo tipo, sobre todo dos inimigos, obviamente, para información, para ver para onde levaban mercadorías, se había tropas ou que había, ¿no? Ás veces eran axentes secretos, esta imaxe, esta figura que temos todos na cabeza de James Bond ou tal, ¿no? De gabardina con sombreiro e tal. Tamén. Pero por outro lado, ás veces, ou moitas veces, na maior parte das veces casi, eran os axentes consulares, axentes dos consulados de cada país, como xa estaban situados na cidade de turno, claro, pois xa aproveitaban, ¿no? Eran os que tiñan os contactos directos cos gobernos dos seus países e eran os que estaban xa in situ para controlar todas estas cousas. Entonces eles eran os que levaban por aí esas tarefas de espionaxe e tal.
Disto, por exemplo, hai referencias no arquivo militar de Ferrol nas que se fala, por exemplo, de súbditos ingleses, súbditos norteamericanos ou incluso alemáns que andaban realizando actividades, ¿no?, con comillas, Sí. ou incluso tomando fotografías, por exemplo, de destructores españois no Porto da Coruña, Ah. por exemplo, ¿no? Entón, bueno, xa falamos tamén de que parte desa importancia viña dada pola telegrafía submarina, e sabemos por programa dos cables, ou máis ben por Ramón Cabanelas, que é o autor do libro Vía Vigo, que é o que analiza todo isto, que a Alemanha de Hitler e o Xapón imperial de Hirohito, pois que se comunicaron a través de Vigo para aliarse militarmente. Isto xa falamos daquela, pero aquí sí que vou repetir isto porque me parece importante e creo que no contexto dos espías ahora mismo axuda a entender moitísimo máis todo o que imos ver. Claro, esta foi unha alianza que despois en 1940 tamén se asinaría con Italia, e aí cando montan o pacto tripartito, cando forman o eixo e ese bando da Segunda Guerra Mundial, ¿no? Eses telegramas estaban cifrados cos códigos das famosas máquinas Enigma, que son tamén como un tópico dentro do mundo do eido da espionaxe da Segunda Guerra Mundial. E Ramón Cabanelas precisamente recollía no seu libro pois o testemunho dun vigués que tamén citamos, que se chamaba Alberto Carballo Alonso, e que non me resisto a repetir hoxe porque o dito é moi, a mí me parece tochísimo isto, ¿no? Alberto daquela traballaba no cable e confirma todo isto que estábamos dicindo ca seguinte declaración. Cada día eran moitos os telegramas cursados en clave segreda que enviaba o ministro de Estado alemán von Ribbentrop aos seus colegas nipóns, o príncipe Konoe e o general Hideki Toyo. Dende Hamburgo eran recepcionados aquí en Vigo e polas nosas vías do cable inglés eran retransmitidos por escalas sucesivas ata Xapón. Tales telegramas eran os que máis nos traían de cabeza, pois na súa meirande parte constaban de centos de palabras en grupos de 5 letras en linguaxe cifrado. Xa é sabido que nos grupos en clave o simple erro dunha letra pode cambiar o sentido da mensaxe ao ser descifrada. Erro que podería ter unha trascendencia enorme naqueles telegramas que Ribbentrop enviaba a Xapón. É dicir, Vigo estivo no meollo, digamos, desas comunicacións dun dos bandos, no, da propia Alemanha nazi e do Claro, pero acabas do de Xapón decir imperial. algo que faime pensar. A ver. O erro humán de Sí, claro. maltranscribir esa mensaxe podería significar algo importante, refírome. O mellor invadían outro país. Claro. O mellor ou se aliaban con unha outro país, bomba claro. nun sitio onde, porras, non era aí. É que aí está o asunto, claro. Ao final esta xente Unha transcribía, responsabilidade. pero eso non quere dicir que eles souberan o que se estaba dicindo. No, claro, Eles claro. transcribían e despois, a través de claves, os únicos responsables, digamos, ou os que tiñan ou autorizados eran os que tal. Entonces, bueno, era complicado. Era complicado e, claro, responsabilidade tremenda. Máxima. Pero bueno, quede aquí isto, que ainda que xa o lera no seu día, pero quede aquí isto tamén, porque claro, que cuestións tan importantes pasaran polo cable de Vigo nos indica dúas cousas, ou nos demostra dúas cousas. Primeiro, a importancia dese medio de comunicación, e despois a relevancia da nosa cidade como punto de conexión mundial. É punto perfecto para ter espías. Claro, se ao final vai todo da man. Se é un porto tan importante ou tan ben situado como o noso, eso nos leva a ter comunicacións xa son a nivel comercial, pero se temos comunicacións a nivel comercial, obviamente nos vamos a aproveitar delas porque de repente hai un conflicto aquí e temos que tirar de todo o que temos. Total. ¿No? Entón, con isto en mente, claro, é lógico pensar que as oficinas do cable se converteran nun deses obxectivos principais para as axencias de inteligencia dos distintos países. Sobre todo, cando eses países eran Inglaterra e Alemanha, inimigos directos na guerra, pero veciños nas oficinas porque un cable era inglés e outro cable era alemán. É que cando se ti tes na imaxe o edificio, porque está en pé, Sí. imaginas ali entrando ingleses e alemáns que están inimigos a morte, Sí. ¿no? Pero están de veciños E que aí. non lle queda outra que colaborar. Claro. Porque claro, a xente lle pode extrañar, carai, pero se eran inimigos, como era a través do cable inglés? Porque o cable inglés era o que chegaba a Xapón e conectaba con Asia. Claro. Por eso iban cifrados, porque a Alemanha non lle quedaba outra que utilizar o cable inglés, o cable do seu inimigo, Para enviar mensajes. os seus objetivos, para enviar mensaxes, pero por outro lado eran cifradas precisamente porque o seu inimigo non puidera Ler, descifralas. claro. Entonces, claro, tes que ir pola boca do lobo, digamos, sabes? Tal cual. É unha movida iso.
Entón, claro, aparte estas dúas oficinas tiñan unha ventaniña interior no edificio polas que se pasaban as mensaxes, é dicir, que estaban físicamente e literalmente conectadas. Sí. Así que ollo con eso. Sí, sí. Pero bueno. Entón, xa que en gran medida, ao final, os servicios de espionaxe entraron polo cable, imos ir con eles directamente, pero como monográfico parece que está monopolizado polos nazis, polos alemáns, pero que é normal por outro lado, porque foron os que máis influxo tiveron aquí. Hoxe imos cambiar un pouquichiño, non é que non vayamos tocar a parte alemá, pero imos ir cos ingleses, vale? Imos ir cos aliados, bueno, ca británica, porque isto vai antes de que Estados Unidos entrara na guerra. Entón, realmente, cando falamos de aliados, falamos sobre todo de Inglaterra, que era, ao ser unha illa, eran os que, non como Francia foi invadida nada máis empezar a guerra e demais, era, digamos, onde estaba todo o centro de mando e demais, non? Entón, para toda esta parte ímonos apoiar no traballo dun historiador que se chama Emilio Grandío Seoane, que é da Universidade de Compostela, e que neste caso é experto no que a espionaxe da Segunda Mundial en Galicia se refire, vale? Segundo el conta, durante a época da guerra en Galicia, durante a época da guerra, converteuse, pois eso, nuns dos centros neurálxicos dos servicios de inteligencia, que xa fomos vendo realmente todo este ano como monográfico, porque moitas cousas confluían ao final aquí, non? E para os británicos, a evolución do réxime de Franco, que acababa de gañar a nosa guerra e demais, pois tamén, bueno, levaba ao país por un lado que non lle facía presaxiar moitas cousas boas, non? A presenza alemá cada vez se facía moito máis, era máis patente na península, ata o punto, e aquí cito a Grandío, de que un coronel español se queixaba precisamente dende Vigo da incomodidade que lle provocaba a banda, e isto cito textualmente, de nazigánsters. Nazigánsters. Bueno, por favor. Que había na nosa cidade, porque eran capaces de dirixir este país cara a un movimento fatal, que despois digo, carai, Franco no, o sea, sabes, o que te paga a ti, o do que ti vas, non levaba a España cara a un momento fatal, pero os nazigánsters, cuidado con eles. Claro, ¿no? Pero aquí a perspectiva histórica creo que é importante, é dicir, o que o está vivindo no momento, obviamente. Claro, non ve a Franco como a ese persoeiro que será no futuro. No, porque ele é un seguidor de Franco, además. Claro, o sea, entón, el ve o enemigo neses nazigánsters. Nazigánsters, porque son estranxeiros que de repente chegan aquí. Claro, chegan todos chulitos. Claro, super rígidos e tal, e vai ti saber que relacións tiñan aquí ou tal. Sí, sí. Entón, bueno, tomando Vigo como centro, digamos, de toda esta voráxine de cousas, sí. Os servicios de información do consulado británico, que naquela eran bastante precarios, pois informaban aí de maneira continua, pois o que falábamos antes do tráfico portuario e demais. Incluso tamén dos U-boats alemáns, que ainda que intentaban facer de tapadillo, ao final, pois sempre se enteraban. Pero claro, en 1940 chega Churchill ao goberno inglés, sí. Ao goberno británico, e a cousa cambia, porque crea un servizo, un equipo que se chama Dirección de Operacións Especiais, que as siglas en inglés, Special Operations Executive, son SOE. SOE. Vale, non é o PSOE, pero é SOE. Entonces, bueno, quede aí o chiste, non? Era un grupo que tiña como dous obxectivos, ¿no? Digamos, é un grupo que estaba a medio camiño entre as accións bélicas e a observación pacífica, ¿no? En Galicia tiñan dos obxectivos. O primeiro, a procura de información. É dicir, Grandío aquí cita un informe de outubro de 1940 que se manda a Londres sobre a situación que estaba vivindo Vigo nese momento. Vale. Estábamos en plena posguerra, pero en plena inmediata posguerra, pues estamos no ano 40, e nese informe fálase da fame que había na cidade polo complicado que era obter algúns produtos básicos como azucre, fariña, aceite, queixo ou manteiga, non? Claro, que pasa? Isto sucedía mentres polo noso porto saían, entre outros moitos produtos, en abundancia e máis, conservas cara a Italia fascista, cara a Francia colaboracionista cos nazis, que era a Francia de Vichy, e para os axentes alemáns que rondaban por Galicia e que pagaban a comida a precio de ouro. É dicir, ao final, este informe nos está falando de como Franco deixaba morrer de fame os españois, neste caso en Vigo, mentres alimentaba a nazis alemáns, nazis italianos e nazis franceses. Uau, vale? Aí queda dito. Aí queda dito. E por outro lado, tamén temos o outro obxectivo que se dedicaban estes grupos, que era a creación de redes con posibilidade de redes segredas, con posibilidade de realizar sabotaxes contra o réxime. ¿No?
É dicir, basicamente, axudar na aparición da guerrilla en Galicia, ¿no? Ok. É dicir, dos maquis. Vale. É dicir, a maquis, e aquí aproveito, e vamos, e un detalliño, a palabra maquis chega a nós a través do francés, pero realmente sae do italiano da palabra maquia, que describe unha paisaxe, ¿no? de matos, de fentos, de arbustos, que era onde se agochaban esas persoas. Entonces, ao final acabaron recibindo o nome de maquia, maquis, ¿no? Os que se agochan dentro deses matos, ¿no? Entón, dentro deste segundo obxectivo, Galiza era un referente ou un lugar de orientación prioritaria, como chamaban eles. Había varios en España, cada un pola súa razón, porque tiña un alto número de resistentes que fuxiran para as montañas, que se esconderan, se agocharan nas montañas. Como aquí, obviamente non se trata de enaltecer moito menos os nazis, pero tampouco os aliados, porque tamén tiveron o seu, cabe dicir que moitos deses axentes británicos que colaboraron ca creación destes grupos guerrilleiros, ou polo menos ca organización, porque estes grupos existían, pero mellor eles meteron man para que funcionaran mellor, pois que eran antifranquistas os maquis, obviamente. Estes axentes británicos os axudaban durante a guerra, colaboraron co franquismo. Ok. Vale? É dicir, ao final ian cambiando de chaqueta, mira que ben o agasallo, iban cambiando de chaqueta segundo lle interesaba a Inglaterra en cada momento, ¿no? É dicir, si nesta altura Franco se levaba moi ben con Hitler, pero como Hitler é o inimigo dos ingleses, mal con Franco. Cando antes nos interesaba mellor que foran os conservadores, o mellor non hai ditadura franquista, pero como o goberno inglés era conservador e tiñan ese medo que se os comunistas, que se Stalin durante a nosa guerra nos anos 30, pois vamos a apoiar mellor os de dereitas, ¿no? Isto está pasando a día de hoxe, sí, no, e pasará sempre. Claro, cada goberno, digamos que ten os seus propios intereses e van mutando dependendo de quen goberne e ainda que en principio non poidas meter man nas cousas de outros países, sempre hai influxos, sempre hai digamos, certas cousas que te poden, ¿no? Entón, claro, ao longo deste ano xa 41, a relación entre resistencia e bando aliado pois vaise facendo máis potente, ¿no? Comezan a agromar esas rutas de evasión para os perseguidos polo Reich, por exemplo, das que falamos no episodio dos deportados, que eran rutas que xestionaba, pois neste caso, aquel médico vigués do que falamos, Eduardo Martínez Alonso, ¿no? Que colaboraba con dous barqueiros de Redondela, que eran os irmáns Sotero, Faustino e Moncho, e ademais con aquel taxista Alcomado Ríos ou Ríos, que vivía en Teis e que axudaban a trasladar pois a xudeus ou a calquera persona que podía ser deportada aos campos de exterminio para Portugal ou para outros países, ¿no? Entón, claro, imos avanzando no tempo, e con toda esta situación, digamos, este contexto, chegamos ao ano 43, que é un ano un pouco clave para Franco, porque aí empeza a recibir presións tanto interna como externa de todo tipo, ¿no? Dende o interior chegan pois rumores bastante importantes sobre xenerais militares que o apoyaran, que foran aliados del cando o golpe de Estado, que pretenden precisamente un golpe de Estado contra él para sacalo do poder. Claro, é ¿no? Que, a ver, señor, usted estaba bien en ese momento porque queríamos hacer algo en concreto, pero ahora se está pasando de la raya, entonces ya fuera. Claro, aquí, por las razóns que sean, porque sería moi longo de meternos nela, dixeron, non é que vayamos a deixar a República nin os de esquerda, pero seguimos con noso, pero Franco, o sea, ao final as tirantencias e a competencia da xente dun mesmo bando, vamos, sabes? É definitoria. Sí, totalmente. Me refiro, o sea, moitas veces un problema non acaba porque o de enfrente consigue derrotar, senón porque os problemas internos debilitan. Claro, sí. As divisións, as loitas de poder, pois este xa non me cae tamén ahora que lo mandareu, etcétera. Eso é, vamos, é constante. Pero sumado a estes rumores, que en principio non pasaron de rumores, tamén apareceu, e isto sí que foi real, o que bueno, non que outro non fora, pero isto sí que está confirmado, quero dicir, o que se chamou o Manifesto dos 27 ou a Carta dos Procuradores, que foi unha declaración de 27 personalidades da época, que había políticos franquistas, todos eles, había políticos militares, había grandes empresarios, xente moi tocha como o Duque de Alba da época, que era un embaixador en Londres, por exemplo, na que lle pedían a Franco que deixara o poder e permitise a volta da monarquía na figura de Juan de Borbón. Juan de Borbón era o herdeiro de Afonso XIII, que foi tamén o pai de Juan Carlos I e, polo tanto, avó de Felipe VI. E foi, digamos, deses
Catro acabo de nombrar, o único que non reinou, porque foi xusto o que lle tocaba despois de Afonso XIII e pasou toda a guerra, Franco non soltou o poder, etc, etc. ¿No? Pero de que dende o exterior para Franco a cousa tampouco estaba mellor. No, claro. E ao final, se non, a cousa non estaba ben para Franco, para España, moito menos tampouco. ¿No? Gran Bretaña, e agora sí, con Estados Unidos xa metido no allo e tal, están apretando a España para que deixara de favorecer os nazis. ¿No? Sí. Xa sabemos, xa falamos tamén, que si wolframio, que si refuxo de barcos e submarinos, que si a División Azul e demais, pero Franco suaba bastante de todas estas advertencias e a cosa seguía para diante. Entón, poñámonos no 20 de agosto de 1943 e o que era o embaixador inglés en España, un home se chamaba Samuel O'Hare, con H, non sei a pronunciación, O'Hare, ou o que sea, pide reunirse con Franco, dase a casualidade que no Pazo de Meirás, ainda por riba, para chantarlle un ultimátum. O Franco deixa de colaborar con nazis e fascistas italianos ou arríscase a que España sexa invadida polos aliados. Directamente. A idea de invadir España sempre estivo de algún xeito en riba da mesa. Home, claro. Non só polos aliados, tamén por Hitler. Sí, sí. Se daba o caso de que España ao final acabara supoñendo un problema, ao final hai plans de contingencia para todo, de alguna maneira, ¿no? Al final temos a Napoleón Claro. querendo conquistar Sí, España sí, tamén, claro, o sea... ao final, e falámoslo tamén, que non decimos nada, pero falámoslo tamén no Vigo Romano do outro Sí, día. sí. Todo que era o comercio e demais, que pasaba, que movían os romanos dende a Península Itálica, Mediterráneo e demais, pasaba moito del por Vigo e moitas dos restos de ánforas e demais que temos aquí está evidenciado que veñen da lá. Tal cual. Entón, claro, levamos sendo estratégicos dende os principios Desde sempre, dos tempos, desde sempre, claro. Entón, nunha cosa como esta moito máis, ¿no? Entón, xa en 1940, en unhas cartas que Franco lle mandou a Mussolini, Franco aseguráballe que España estaba a se preparar para tomar parte no conflicto, directamente. E para ele pedíalle axuda para se abastecer, porque igual que fixera con Alemanha tamén, España ao final, despois da nosa guerra, quedara feita uns zorros, quedaba, vamos, desfeita. Hambre miseria. Claro, entón pedíalle axuda tanto a Alemanha como a Italia, si vos me dades todo o que necesito, pa diante, ¿no? Entón, vou ler un extracto aquí dunha desas cartas, ¿no? Que lle dicía: dende que comezou a actual contenda, foi o noso propósito facer os maiores esforzos na nosa preparación para, en ocasión favorable, en guerra allea, intervir nela na medida dos nosos medios. As rápidas e contundentes vitorias de Flandes, é dicir, aquí refírese á caída de Bélxica e Holanda, ¿no?, polos nazis, fixeron cambiar a situación. A derrota francesa liberaba as nosas fronteiras. Impuxémonos unha situación máis clara, pasando a non belixerancia, espertando receos e reaccións e desencadeando unha ofensiva anglo-americana contra os nosos aprovisionamentos e imprimindo nas nosas relacións con eses países grave tensión. Entón, claro, as negociacións ao final para entrar na guerra pois non se limitaban a se cartear con Mussolini, no, claro, como se foran dos namorados, porque tamén mantiveron reunións con altos xerarcas nazis para preparar o que se coñeceu, e a ver aquí, o que se coñeceu como a Operación Félix. Si entre Bernardo, Félix, es que claro, escollen os mellores nomes, son, claro, eu non sei en que se baseaban. Igual, Operación Félix, ok. Claro, igual que a Operación Nécora, ou o que sea, quero decir, non sei. Quen lle pon nome a aí estas estamos, cousas? a Operación Pokémon, quero decir. Claro, pues neste caso, a escolla de nomes curiosos xa existía daquela. Entón, sí, a Operación Félix, basicamente, era a toma de Gibraltar por parte dos alemáns, e de ser preciso, de Portugal tamén, a través de España. Vale. Que suporía directamente a entrada oficial de Franco na guerra e, por suposto, de España tamén. Claro, con todo isto na mochila, ingleses e estadounidenses preparan un plan de contingencia para invadir España polo norte. É dicir, non vai a ser, se ao final isto da Operación Félix sai adiante, Franco e España, polo tanto, se meten de cabeza na guerra, Franco permite que entren os alemáns, os nazis pasen por España para rodear Gibraltar e tomalo, e Portugal tamén. Aquí, isto sí que ni de coña. Entón, como que, digamos, preparan este plan de contingencia para invadir España nun suposto, e por onde pensas que pensaban invadir España de chegado o momento?
Aquí. Por Galicia. Claro. Polo norte de Galicia. Claro. Segundo afirma Emilio Grandío, o historiador que citei antes, había incluso unha data establecida xa para o desembarco. Ai, Dios. O 8 de outubro de 1943. Wow. E de feito, nese mesmo mes, é cando chega a Londres un informe cos posibles lugares de aterraxe das tropas aliadas, planeados xa dende había meses. Aí están Guitiriz, están la Virgen del Camino en León, está Zamora, está a Coruña, Ferrol, o aeródromo das Rozas en Lugo, que por certo foi construído por nazis tamén, Santiago, Valdoviño e 2 puntos en Vigo. Peinador é unha zona que eles lle chaman no informe Vigo Estuario. Vigo Que aquí sí que non sei se se refire ao estuario do Lagares, ese que temos que dá en Samil, por exemplo, Sí. ou ao mellor se refiren a San Simón como un estuario que se abre para ría, Sí. algo así, eso sí que non o sei, pero temos estes dos lugares aquí ¡Ostras! identificados como posible. O sea, hubiéramos tenido nuestra propia Normandía, Ou ¿no? hubiéramos ido Normandía directamente. Sí. Porque ao final Normandía foi a decisión final dunha serie de valoraciones que se fixeron a ver onde se podía, no norte de Europa, abrir unha segunda fronte, pois xa tiñan os nazis estaban cos soviéticos por un lado, Sí. abrir unha segunda fronte para que dividieran tropas, ¿no? Debilitar. Exactamente. Entonces pudemos ser Normandía directamente, e de feito, si te podes analizar xeográficamente houbera sido incluso máis favorable que a propia Normandía. Vale. Rías máis tranquilas, moito máis resguardadas, cun certo tipo de vegetación que non se dá en Normandía, ou ao revés, unha vegetación que se dá en Normandía que non se dá aquí, que o bocaxe este que lle chaman, que son ao final pues, centos, lagunas e tal, que os nazis utilizaron moi no seu favor porque inundaron todo eso, Claro. no momento que os paracaidistas caían, non aterraban en terra firme. firme, caían en auga, e o Un propio lío. paracaídas Sí. os afogaba, non? Acababan afogados. Entonces, si nos poñemos a analizar eso, Posiblemente aquí unhas correntes son mellor máis Sí. tranquilas tamén, Sí, porque tamén se sabe que as correntes en Normandía non son as máis tranquis dependendo do punto. En fin, Sí, unhas sí, condicións que o mellor ni incluso esa eran moito máis favorables, non? Entón, claro, en calquera caso, no suposto de que esa guerra con España cedera, esa cosa se daba tan mal como para ter que abandonar Gibraltar, o que os británicos planearan era unha división da súa frota inglesa que nese aquel momento, obviamente, estaba en Gibraltar, controlaban o estreito, ¿no? E iso era clave para os nazis, polos submarinos e tal, cada vez que tiñan que pasar por aí, xa o vimos no programa anterior, Sí. era unha loucura, ¿no? Era casi unha confirmación de morte. De morte. Un suicidio. Exactamente. Entón, o que pretendían era, si isto se dá, a nosa frota se vai dispersar en 3 direccións. Unha parte iría ca propia Gran Bretaña, outra cara a capital de Serra Leoa, Freetown, ¿no? Ali que tiñan os ingleses unha base nesa costa oeste, perdón, de África, e outra cara as Azores. Portugal sempre foi moi amiga, moi achegada aos ingleses, ¿no? Claro, dende estas posicións de retirada estratégica, a principal resposta dos aliados sería atacar os portos de Cádiz, Vigo e Ferrol, porque sabían que eran onde os submarinos Sí, se podían refuxiar ou se refuxaban, ¿no? Inda que non eran esas grandes bases que pensábamos que eran, ¿no? Entón, segundo afirma Grandío, a inteligencia española sabía destas cousas, ou polo menos sospeitaba delo, ¿no? Entón, ante estas tramas, o que fixeron, que tamén eran o único que podían, porque estaban como estaban, foi planear, porque coinciden, ¿no? Todas estas cousas coinciden coa idea que tivo o franquismo de construir unhas defensas de costa entre Vigo e Ferrol, que non se chegaron aí construir de todo mellor, e sobre todo durante máis dun ano instalar campamentos militares no norte de Galicia, e un exemplo delo é o campamento que houve nunha aldea que se chama Baio, que pertence a Zas, e que curiosamente se comeza a desmantelar tras o verán do ano 44, porque que acontece en xullo dese ano o desembarco en Normandía. Vale. É dicir, co perigo da invasión aliada en España xa un pouco apagado, porque xa acontecera o de Normandía, que realmente ese perigo, esa idea ata o final da guerra nunca se quitou, nunca se sabía o que podía pasar, pero con Normandía xa avanti, como que desaparecía un pouquichiño ese perigo, ¿no? Entonces aí é cando empezan a desmantelar eses campamentos que había no norte de Galicia. Pero claro, en realidade o que pasou é que inda que o país non estaba realmente para se meter noutra destas vainas,
unha das grandes razóns para que finalmente España non participara activamente na Segunda Mundial foi a dependencia que tiñamos dos británicos directamente, dos estadounidenses, pero principalmente ou no primeiro momento dos británicos. Naquel momento, como se di na carta que esta que lin de Franco Mussolini, eran Inglaterra e Estados Unidos os que lle estaban axudando a España, os que lle enviaban cereal, ¿no? E bueno, víveres, vamos a decir, para que o país subsistira, porque non daba para tanto. Entón, claro, se Franco ia para diante coa Operación Félix e deixaba que os nazis ocuparan Gibraltar, España quedaba sen axuda, porque, xa te digo, eu cos ingleses, os aliados non lle iba a facer gracia. Obvio. Eso iban cortar por algún lado. Pero se os nazis lle aseguraban esa axuda para antes de invadir Gibraltar, entón Franco abría fronteiras e que pasara o que tivera que pasar. ¿no? O problema era que os nazis lle ofrecían esa axuda para despois da Operación Félix. Entón aí Franco, Paquiño, dixo, non me vou arriscar, porque entonces me quedo, o sea, entonces son... morimos todos. Claro, son... Es en plan, soy pequeñito, pero no idiota. No, pero claro, ao final son caudillo dun cemiterio, sí, ¿no? Bueno, sí, que saber ao final como quedou a cousa, pero bueno. Ademais, outro problema tamén era a cantidad de cousas que demandaba España. É dicir, Franco dixo, vou a pedirlo todo, ¿no? Como os nazis supostamente están que imparables, e empezou a pedir territorios que tiñan os franceses no norte de África, territorios coloniais. E digamos que aquí Hitler tampouco bueno, eran monohuevos, pero non eran idiotas. É dicir, o que faltaba a Hitler era destapar unha perna a Francia para tapar a outra, España, ¿no? É dicir, se teño a mitade de Francia ocupada e a outra mitade de Francia teño uns pronazis franceses que van comigo, se de repente lle quito unhas posicións no norte de África para, sobre todo, darlles a España, aquí, o sea, ao mellor non poden comigo, pero tranquilos non van a estar. Sí. Entón, ao final, por esta serie de razóns e moitas máis cousas, aquí estou non simplificando moito porque senón, sí. Vale, pero así como as partes máis gordas pero estas... ao final Franco entende a importanza do país para a nivel estratégico para esta guerra, es como, bueno, a ver, claro, en la lista de los Reyes Magos, claro. Y el que al mejor postor. Pues tamén, sí. Claro. A ver, aquí sempre dicimos moita ideoloxía e moito golpe no peito, pero o carto claro. E o interés. Claro. E ao final aquí nos vamos a ser parvos ahora todos. No. O sea, aquí a cousa é, obviamente non te queda outra que gobernar un país que está morrendo, porque que senón é que che digo, que gobernas? Nada, cadáveres. Nada. Entón, máis alá de ideoloxía e o rollo imperial español e non sei que, aquí o carto e vale, necesito axuda para que a peña viva, pero si podo apañarme ao norte de Francia por orgullo, vamos para el. No, é sobre todo porque isto é un básico en negociacións. Eu xa teño unha cousa asegurada, que neste caso Inglaterra é a que me está otorgando víveres para sobrevivir. Ainda que non me levo moi ben con eles, é o que bueno, pero é o que eu xa teño a supervivencia, vamos a decir, asegurada. Polo tanto, o que quera outra cousa de min ten que darme máis. Sí. Se non me vas a dar o mesmo ou superalo, para que me vou a arriscar? Porque, aparte, eu coñezo a esta persoa que sí está cumplindo cos plazos, pero agora cambiar esta seguridade por a túa palabra e que o mellor me deixas colgado en mitad do asunto. Aquí, isto sí que é unha frase chunga, pero como dicía outro Valdreu, es el mercado amigo. Claro. ¿no? O sea, ao final, incluso en guerra tamén é eso, ¿no? Entón, bueno, como ao final España non iba a aportar tanto na causa e o que pedía era unha animalada, cancelouse a Operación Félix e a cousa tirou por outro lado, que xa é o que todos sabemos. ¿Te imaginas que hubiera sido unha estrategia de Franco para no colaborar, para no decir que no? Pode ser, pero que realmente hai, creo que é que si me dicen que sí, no. Pois oye, mira, gano esto, todo. O problema desto é, claro, que ao final se dis que si tes é unha movida, pero claro. Realmente aquí... Pero isto non sabes que cando ti non queres traballar con alguén, pides moitísimo para que te diga que no. E que si che di que sí, pues adiante con todo. O sea, consigo lo que nunca me hubiera imaginado conseguir. Isto nos leva tamén a unha teoría da... Non sei, Que sí, no, pero eso é así. Falo desde a ignorancia absoluta. Pero eso tamén nos leva a unha teoría da xente que porque eu dende pequeno levo escoitado moitas veces que unha das cousas boas que fixo Franco foi non deixar entrar a Hitler en España. Claro. Pero dende un punto de vista de ves como Franco tiña as cousas boas e como, sí, bueno, a ver, no, porque a xente sempre está cos bulos estes da Seguridade Social e demais, que veñen de moito antes de estas cousas veñen de moito antes de Franco, pero que ainda se así fose que foran eles. Pois a xente que se cree que, o sea, vamos a ver,
tes un dictador, pero que ou a xente te vive no país e lle das certas facilidades, ou non tes nada. Entón volvemos ao mismo, é interés puro e duro. Sí, Non é pola bondade do pueblo español. No. Claro, como boas ratas, cando o barco do Terceiro Reich empeza a fundirse, Sí. toda esta peña empezou, moitos deles, a mirar cara a América, onde tamén tiñan xa as súas redes de espionaxe e demais preparadas para fuxir. Pero como veremos, tamén moitas delas non miraron tan lonxe e miraron cara aquí, cara a España. E agora iremos vendo por qué. Para todas estas cousas servíronse, entre outras, da relación político-comercial que España tiña con Argentina, por exemplo. É un país co que o franquismo intercambiaba no seu día xa ferro e outros minerais dende España, e eles traían dende Argentina cereal e tal. Volvemos outra vez ao rollo da fame e demais, non? Claro, aquí tamén se mantiña unha relación de simpatía, porque ao final Argentina naquela época, que era moi convulsa a nivel político, estivo gobernada por militares, por xente moi conservadora, de dereitas, que de alguma maneira tiñan como que facían olliños a Franco e o réxime que había aquí, non? Ao final, rata con rata, ainda que se peleen polo churro, se comprenden, non? Sí. Entón, esta boa relación acababa beneficiando a Alemanha, porque España, lle facilitaba o contacto con Argentina, cando estaban rodeados xa de inimigos, incluso na última parte da guerra. A través de España tiñan un contacto directo con Argentina, que ademais España contribuía tamén en manter un pouco as empresas xermanas que había na Argentina, incluso as actividades encubertas que os nazis tiñan de espías e demais, todo na zona do Río da Plata e demais. Pero como era isto? Bueno, os nazis tiñan en España 4 organizacións de intelixencia funcionando en paralelo, simultaneamente. Todas ramificaban por todos lados, ao final, sobre todo por eso, porque o franquismo lle daba moitas facilidades, e o curioso é que pese a que colaboraban, é dicir, que pese a que tiñan un mesmo obxectivo estas organizacións, ao final eran competencia unhas das outras, o mismo que falamos antes tamén. Sí. O poder, digamos, se pelea consigo mismo, non? Entón, claro, egos, corrupción e demais, está sempre aí. Pero aquí tan só desas 4 voume centrar solo nunha, que é a que máis chicha nos pode dar, e as outras vou nas citar. Unha era, por exemplo, o Servizo de Seguridade, así, máis coñecido polas súas siglas en alemán, SD. Aquí sí que me vou negar a decir a palabra, porque en alemán, porque, vamos, é unha loucura de palabra, non? E, en fin. Pero, basicamente, este era o servizo, SD era o Servizo de Inteligencia das SS, que era esta organización paramilitar super perigosa e brutal que tiñan os nazis e que ao final se iban movendo por todos os países que conquistaban, non? Despois estaba a Abwehr, ABWEHR, que era a inteligencia do exército, ou polo menos a inteligencia naval, que era aquela que falamos, que estaba cuyo xefe era Canaris, o dos submarinos que falamos, non? E despois estaba outra que era a R-Netz, non sei como se di R en alemán, pero bueno, R-Netz acabado en Z, que era a rede de auxilio e inteligencia que se creou no ano 44, cando xa as cousas estaban indo po carallo, se empezaba a desmoronar todo, e entón a Alemanha nazi crea esta rede que estaba composta principalmente por españois, por si acaso de repente Franco daba un giro e para contentar os aliados empezaba a traicionar e a vender a todos os alemáns que había por aquí. Entonces eles crearon isto para evacuar a estes alemáns de España. Tiñan todo pensado, Todo. Aquí me puede engañar cualquiera. Sí. Hai que tener plan A, B, C, Z. É que é unha loucura, e cantas cousas non saberemos, pero que realmente sabes un montón, e iremos vendo como, non? Da que me vou centrar agora é a KOSP, ¿no? Vale. KOSP ou Kriegsorganisation Spanien, Okay. ¿no? Esta, era unha rede, era un servizo, un sistema, unha rede de espionaxe e contraespionaxe. Ao final, o contraespionaxe é simplemente a modo de defensa dos espías do inimigo, vamos a dicilo así. Entón, a KOSP tiña o seu centro de operacións principal en Madrid, pero dispuña do que a investigadora Concepción Pallares Moraño chama Ausentelle, escrito, non sei a pronunciación en alemán como é, que basicamente son delegacións, ¿no? Secundarias ou delegacións que se organizaban por todo o país. Por exemplo, na zona norte iba por zonas, e na zona norte esa Ausentelle principal, esa delegación principal era a de Bilbao. Vale. Que gobernaba ou da que dependían a da Coruña, a de Xixón, Santander, San Sebastián, ou outra
que xunto que esa principal de Bilbao era máis importante, no que polo menos a espionaxe no norte se refería, que era de Vigo. Ajá. Esta tiña grande importancia porque a de Vigo realmente era que mantiña conexión ca de Buenos Aires, ca de Buenos Aires en Argentina. Vale. Era a directa, ¿no? Vale. Entonces realmente era crucial por esa conexión directa que tiña con Buenos Aires. De novo, a conexión portuaria, as navieras e demais. Para nos facer unha idea da potencia que tiña esta organización, polo menos no ano 1942, o seu orzamento mensual, e digo mensual, para toda España era de 100 millóns de pesetas, que se repartían entre máis de 200 persoas que tiñan en plantilla e a súa vez en máis de 2.000 axentes e colaboradores que cubrían todo o territorio do país. Vaya. É dicir, que se di rápido, pero cuidado para organizar todo isto. Sí. Iso non quere decir que fose a única organización de espías que funcionara en Galicia. A Abwehr, por exemplo, era a que controlaba o reparto do wolframio, o transporte do wolframio, que xa falamos del tamén, non? Pero bueno, neste caso é a que máis chicha me ten, porque tiña esta importancia en Vigo, non? E precisamente falando de exemplos ou de cousas, digamos, que tiñan importancia en Vigo, se che parece, imos coñecer algúns deses espías que tanto se moveron por aquí e que en realidade tiñan moitísima importancia a nivel nacional e internacional. Só vou citar 3, vale? Porque claro, é moi complicado seguir a pista a todos. Hombre, eran espías, deberíamos no saber sus nombres. Exactamente. Así que moi buenos no eran que hemos averiguado sus nombres. Exactamente. Entón, bueno, que sirvan como exemplo, vale, do que houve aquí, e despois en xeral tamén da espionaxe en toda a Segunda Guerra Mundial, porque, bueno, senón habría que meterse aquí en arquivos da CIA e de Dios. Entón, en Galicia, o xefe de operacións era un alemán que residía en Vigo, que se chamaba Walter Giese, de nova pronunciación, a que teña que ser. Este home, en outubro do 45, xa cando a guerra estaba rematada, foi interrogado polos aliados porque foi capturado. Aquí as fontes non se aclaran. Teño visto que foi detido en Madrid ou que el mismo incluso se entregou, e me parece esta a máis factible, a que máis se repetía, se entregou aos aliados en Berlín, para os aliados británico-estadounidenses, para non caer nas mans dos soviéticos, ¿no? Porque ao final Berlín foi tomada polos soviéticos, e para eles eran máis peores e máis salvajes. Non era que os británicos estadounidenses non fixeran barbaridades. No, pero bueno. Claro. Entón, neste caso, foi detido no 45 en agosto, 29 de agosto me parece, e en outubro dese mesmo ano é cando están interrogando, e é por el polo que hoxe en día sabemos cal era esa estructura de espionaxe que había en España. É por el porque sabemos cantou, non sei en base a que, supoño que moitos deles ao final tamén cantaban pues, para obter, é dicir, si colaboras, ¿no? Pero outros o mellor cantaban tamén por movidas máis feas, ¿no? Claro. Por eso dicía tamén que non eran só os soviéticos que facían barbaridades. Quedou sen uñas polo camino. O mellor, exactamente. Entón, daqui é onde sacamos tamén estas 4 organizacións que acabo de citar, que foi el quen as dixo, ¿no? Entón, Guis servíase dunha infraestructura que nos anos 20 establecera un alemán da colonia viguesa, que xa citamos aquí no primeiro episodio, que se chamaba Konrad Friedrich Meyer. Sí, me acuerdo. Que era un nome, bueno, eso, que citamos no tal, e que ao mellor a moita xente lle sona en Vigo, porque aínda hai unha empresa familiar del que conserva o seu nome. O seu nome, ¿no? sí, faláramos desto, sí. Pois sí. Entón, bueno, pois Conrado Federico chegou aquí a Vigo no ano 24 e foi un dos 4 primeiros espías que a Alemanha tivo en toda España. ¿Sí? Amigo. Na primeira parte dos submarinos falamos de que Canaris viñera aquí cando tentara a España para a industria bélica alemá e demais para os submarinos, e comentamos que a maior se aproveitara para poñer esa rede de espías moi pequeniña, porque eran 4 personas, era un grupo minúsculo. Bueno. E eses 4 informantes estaban dirixidos por un deles que era precisamente Conrado, aquí o que vivía en Vigo, vale? Entón, este personaxe aquí adicábase, entre outras cousas, que tamén o comentamos no seu día, pero vamos a repasar, pois a importar chapa dende Alemanha que utilizaba para a fabricación de latas de conservas. É dicir, ele importaba esa chapa, vendía ya a la artística, e a artística utilizaba ese material para facer as latas das conservas, pois, por exemplo, para alfageme, para masó, etc.
pero tamén proveía ou traía víveres e combustible para os barcos alemáns que pasaban por aquí. E xa falamos no episodio anterior tamén de que moitos deses barcos eran directamente almacéns do Vessel, que era o barco, o buque que estaba aquí asentado e que era o que lle daba axuda aos submarinos. Sí. ¿no? Entón, en esencia, Meyer o que facía era aprovisionar os submarinos que pasaban por aquí. Sabemos que Federico Conrado non era tan honrado, permíteme o chiste, pero que ademais non era realmente un alemán calquera. Vale. El tiña un peso bastante grande porque a máis alado da espionaxe, porque era o xefe do partido nazi non só en Vigo, sino en todo o norte de España. Entón realmente era un camarade sí, a era tope. Era un cabecilla gordo. A él podémoslo, que isto tamén o comentara, podémoslo lembrar dando un deses discursos de benvida a tripulación daqueles barcos militares nazis que chegaran aquí, que tiveran un partido de fútbol co Celta e demais. Bueno, pois él aparecía e de feito... Todo esto, hago un pequeño paréntesis, si es la primera vez que escuchas a Bruno, que sepas que todo lo que está contando tiene sus propios episodios. Sí, temos aí temos máis partes que unha serie. Madre mía. No, con todo isto. Perdón que me hidrato. Entón, en calquera caso, vamos a volver aquí, vamos a retomar a Walter Gies, porque este estaba asistido, entre outros, por outro alemán tamén chamado Karl Arnold, que era o responsable da mensaxería secreta con Sudamérica. Perfecto. Arnold tamén ten, o sea, todos estes teñen unha historia de espías típica de peli. Obviamente. ¿no? Aquí non me vou meter no final de Arnold e demais, pero Arnold valíase de falanxistas españois, obviamente, e de veteráns da División Azul, que era aquel exército que mandara Franco a apoiar os nazis contra os soviéticos, e se valía destes para que a través de barcos españois, que moitos tiñan a escala en Vigo, transportaran cartas, mensaxes, obxectos de todo tipo. Por exemplo, sábese de transportar ao menos 3 máquinas Enigma cara a Argentina. ¿no? Carai. Entón, claro, a tapadeira deste home, deste Arnold, en España era un traballo a media xornada na compañía xeral de Lanas, en Madrid, ¿no? Esta empresa era, vamos a seguir unindo círculos, unha filial de Sofindus, que era, se lembramos o capítulo do Wolframio, o acrónimo da Sociedade Financiera Industrial, que era aquel conglomerado de máis de 300 empresas xermanas asentadas en España, que dirixía quen? No me voy a acordar del nombre. Pero sí, sé de quién vas a hablar, claro que vale. Sí. Se nota que es Findus y no está bro. Sí. Bueno, vale, pues mira, pues eso, hostia, habría que investigar si o jingle ese tamén ten que ver. Bueno, no sé. Este conglomerado estaba dirixido polo nazi que nos leva perseguindo dende o primeiro episodio, Johannes Bernhard. Vale, é dicir, era un home... Era o alemán, o empresario alemán, pero en esencia alemán. O que organizou o avión para... Que era o que contactara, o que facilitara o contacto entre Franco e Hitler para a invasión de España contra a República. Sí. Gobernaba en minas de Wolframio en Galicia, daba víveres aos submarinos, estivo presente cando a Legión Cóndor chegou a Hamburgo dende Vigo, é dicir, estivo presente en todo que tocamos. Pero non recordarei nunca o nome. Non pasa nada. Sei quen está aquí grabado. Sí. Eu sei que me lembrarei, non te preocupes. Que, por certo, aí atrás ven a peli de Amenábar, de Mientras dure la guerra. Non a visto? Vale, pois solo un principio. O principio, a peli empeza con ese paso das tropas franquistas dende o norte de África a España pola aviación nazi e aí aparece Bernhard. Aí aparece Bernhard. É moi rápido, é un momentito solo. Pero sabes que é? Pero é el, porque eu cando vin dixen, vamos a ver, un fulano con sombreiro, cos militares, cos avións nazis trasladando todos estes para acá, é el. E despois nos créditos comprobei e é el. Entonces, sí, aí aparece tal. O que pasa é que isto tamén corremos o perigo de que tanto nos acompañou que rebaixemos o chungo que era o fulano. Claro, porque ao final era un puto nazi que flipas, claro, que ao final nos vai caer ben, que isto é unha movida. Pero bueno. Para que non o saiba, así. Sí. Todo este conglomerado, Sofindus e tal, estaba metido, tiña case un monopolio de sectores como a gandeiría, a industria, o transporte e, obviamente, a minería en España, vale? É moi curioso tamén, porque este home, cando viaxou, isto descubrino estes días preparando este episodio, non me vai dicir, pero acabo de me lembrar. Este home, cando viaxou dende Marruecos a Berlín, con todas as tropas, con toda esta, bueno, cos emisarios, digamos, de Franco para trasladarlle a carta de Franco a Hitler e demais,
O que lle facilitou o contacto de Hitler foi un secretario, ahora non lembro o nome, que estivo en Vigo. É dicir, un dos secretarios, ou Vale. unha das fases, como se fora chegar ao boss final nun videojuego, que tivo que pasar para chegar a Hitler, foi un alemán que estivo en Vigo, ahora non lembro por qué, pero que de aí outra conexión máis. Vale? Perfecto. Aí queda. Entón, o puto pesado de Johannes Bernhard, que nos leva perseguindo o tal, era o mandamás ultimísimo de, por exemplo, estas empresas tapaderas que utilizaban moitos os espías que funcionaban dende aquí. Claro, unha vez de remata a guerra, os servicios aliados comezan unha carreira contra o reloxo para cazar, para capturar a toda esta peña, porque moitos deles xa empezaran a fuxir cando as cousas eran claras, xa no ano 44, antes de que capitulara a Alemanha, para que non os colleran, non? Claro. E prestan especial atención a España, porque sabían de sobra todo que o franquismo favorecera os nazis aquí. Entonces, claro, ese borrollo permitía que moitos deles ocultaran aquí en España, pero tamén en América. Entón, dicía Violeta Friedman, que era unha sobreviviente romanesa de Auschwitz, que España era un vertedoiro de nazis. Aquí refuxáronse todos. E apelaba ela despois á xuventude, bueno, para que saiba o que era o nazismo, a xenofobia, o racismo, e todo o que trouxo ou todo o que nos pode traer. No? Bueno. E a propia a historia de Violeta Friedman tédela disponible de forma de balde, gratuitamente, en internet. Se poñedes o seu nome, aparece a súa web, e aí ten colgada a información e as súas memorias. Wow. Están en PDF, o sea que podedes cheiralo por aí. E é moi interesante porque esta muller, bueno, pasou 39 anos en silencio, non contaba nada desto, e cando empezou a moverse tal, ela asentouse en España, ela creo que estivera en Venezuela, asentouse en España, e no 85 leu unhas declaracións dun fulano que se chamaba León de Grel, que fora o líder dos nazis belgas. Era digamos, o cabecilla do partido Rex, que era o dos nazis belgas, e participou tamén en combate como xefe das Waffen SS daquela zona, non? Pois este León de Grel, nunhas entrevistas á televisión española, Ojo. e a revista Tempo, porque el tamén se refuxou en España, negaba o xenocidio, ironizaba en ton racista sobre os campos de exterminio e demais. Entón, claro, aquí a Violeta ferveulle a sangue, porque ela, Violeta perdera toda a súa familia en Auschwitz, salváronse ela e unha irmá dela, e entonces ela empezou a publicar cartas en xornais públicas falando con el directamente. E o fulano tiña os santos huevos de responderlle. Entonces, o sea, hai unha movida que flipas. Madre O tipo este, León de Grel, fuxiu dende Noruega, cuadrou aí, nun avión do que era o arquitecto de Hitler, que era Albert Speer, e amerizou, estrellouse en Guipúzcoa, quedou sin combustible, e caeu no mar. Entonces aí rescataron os franquistas, e o tipo quedou morreu aquí no 94, despois dunha vida de luxos, dunha vida de luxos, porque tiña unha riqueza que non sabe onde saiu, coa súa familia e demais, asentado aquí. Dijo, que pues aquí pues está moi bien. Quedou protegido. Claro. Era un máis dos nazis, dos fascistas que se refuxaron en España cando as cousas foron mal para eles. Claro, porque estou facendo cálculos. Remata a Segunda Guerra Mundial, claro, aquí xa Franco ten todo o poder, está establecidísimo. Sí. Empeza a lavar a súa cara de cara aos aliados. Os aliados tamén o deixan estar, porque xa sabían que a Unión Soviética iba a ser o seu seguinte inimigo na Guerra Fría, entón prefiren un pequeno fascista aí nese canto de Europa, e vamos a evitar que haya democracia, non vai a ser que saen os de esquerdas. Sobre todo que sempre estamos puñetero medo dos comunistas e demais, carai, que Dios mío, cococo, sabes? Sí, pero bueno, era o malo de ese momento. Refírome claro. na mente así occidental, que miedo dá. Entonces entendo eso, ¿no? Que aparte como non tiña polo menos ata onde eu sei, non tiña unha intención imperial, como de conquista. Franco, nese momento estaba en modo supervivencia. Pero era tan pobre, o sea, para él era golpes no pecho. Que refírome, para o resto do mundo é como, mira, déjalo aí en estar, a nós non nos afecta. Non nos va a molestar, non tiene poder, non tiene dinero, que sobrevivan. O sea, damoslle 4 cosas para que o seu pueblo tampouco pero en fin. Entón, claro, este León de Grel, por máis que foi reclamado, nunca foi entregado polo franquismo, e o tipo morreu en Málaga no 94,
eso, despois de vivir unha vida de auténtico luxo e despois incluso eso, de ser entrevistado como se fora unha personalidade totalmente decente, ¿no? Sí, sí. Entón, claro, aquí Violeta, sen querelo, comezou unha cruzada bastante longa contra él a nivel mediático, pois eso, publicaba cartas, el mismo arretou a entrevistarse na súa casa para demostrarlle como o xenocidio non fora patán, non sei que, e ela mesma dicía, toda a miña familia morreu, e ela aceptou o rollo, pero díxolle, nunca acabou pasando, pero ela dixo, pero imos cas cámaras de televisión para que graven todo, e eu te digo 4 cousas a cara. O que pasa que ao final, que eu saiba, non pasou, pero este rollo de fala barato de... Pero a ver. Tamén é certo que a día de hoxe hai xente que nega este xenocidio, claro. É dicir, non me sorprende del todo pensar que xente do réxime pensase que eso todo era unha exageración e que non, que exagerados sois, que non foi para tanto. Neste caso non creo que fora por eso, que o vendían como tal primeiro, para que non lle caeran os problemas encima, e despois porque estaban de acordo con todo eso. Sí. Vamos a ver, o que pasa que saben que estaban facendo unha movida que era unha animalada, e por momento que foi unha animalada, van para diante con eso, e para que non lle cae despois que non vayan a por eles, e despois a nivel social non quedar tan mal, ¿no? Sí. Pero vamos, este León de Grel, como outros tantos que houbo despois, incluso a nivel mediático, nunca se arrepentiron, e todo o contrario, sempre tiraron millas para diante, super orgullosos de todo eso, pero de forma civilina iban metendo ese rollo de que non pasaba nada. Pero bueno. Entón, ao final, Violeta realmente o que conseguiu non foi que detiveran este home o tal, pero sí que conseguiu que no ano 91 o Tribunal Constitucional resolvera, gracias, sí, é que teño resolución, resolvera, gracias, unha sentenza que consagraba, digamos, o dereito á honra e a verdade das persoas, que era como a antesala do que foi a reforma do Código Penal en materia de racismo, ¿no? Entón, aí temos unha loita que sen querelo, digamos, só por responderlle a un fascista, a un nazi, Violeta, ao final, foi bueno, pois Violeta morreu no ano 2000 con esa pequena victoria, digamos, ¿no? Entón, iso, quen queira saber máis, que busque Violeta Friedman e aparecerá a súa web e a súa historia. Entón, por desgracia, as palabras de Violeta de que España era un vertedero de nazis pois foron excesivamente acertadas, porque os aliados foron confeccionando, xa nada máis gañar a guerra e nos anos posteriores, listaxes, algunhas con máis de 1000 nomes, de nazis que debían ser extraditados a Alemanha, porque tiñan eles ahora mismo o poder en Alemanha, estaban controlando, para ser interrogados e xulgados, ¿no? Pero Franco, de novo, suaba de todo isto, e cando comenzaron a apretarlle as orellas de verdade a Paco, por exemplo, negándolle a entrada na ONU a España, aí sí que Paco decidiu ceder, pero un pelín solo, pero só cos nomes de menor rango, de segunda a terceira fila. Entonces, desas 1000 e pico tal, ao final acabou entregando unhas 200 persoas, ou polo menos vendeu a 200 persoas, que despois habría que ver se chegaron todas a ser xulgadas e demais, pero os máis importantes, ni de coña. Ante isto, como os aliados sabían o que había aquí, no ano 47 confeccionaron unha listaxe moito máis pequena de 104 nomes, que chamaban a lista negra, dos maiores responsables das atrocidades do nazismo, que sabían ou que podían estar, ou sospeitaban que podían estar refugiados en España. Entón, directamente, enviaron en esta carta co rollo de esta lista, co rollo de que se entregaba esta xente non volverían a pedir máis, non volverían a interferir e demais, non? Era como, dame isto e acabamos ya te dejo aquí. en paz. En plan, vale, non me das 1000 e pico, dame 104, non? Claro, esta listaxe non só se identificaba nominalmente, incluía tamén a última dirección na que se sabía ou se cría que vivían, que residían en España. E incluso unha pequena ficha descriptiva, ¿no? Que podían es en plan, a ver, por si te haces el tonto, que sepamos, mira, que sepas que sabemos dónde viven. Todo esto, mira, non te rayes, ha chido eu todo onde está. Mascadito, vas hasta allí y lo traes. Claro, entonces, claro, como se sabe isto? Por espionaxe, obviamente, ¿no? Entonces aquí temos xa unha cousa definitoria e definitiva de como funcionaba todo. Que interesante todo isto, Da papel e tamén, o sea, no, obviamente. Ese momento no que hai persoas entregando leite, confirmamos, está aquí, tal, non sei que, non sei cuánto. Sí, pois sí. Entón, como a cousa era cada vez máis escandalosa para o franquismo, o que se decidiu facer
pero isto de forma interna, de forma secreta, que non se souberan os aliados, foi organizar en importancia eses 104 nomes. Vale. É dicir, os franquistas fixeron 3 grupos para saber cales eran entregables e cales non. É dicir, Claro, vale, claro, como nos están apretando tanto, Sí. veña, imos ver, pasaron ni de coña a ningún, a ni rayarse con eso, a de repente, hostias, Alguna que hai que ahora llevar, sí que tal, alguna hai que llevar. temos que sacrificar algún. Entonces fixeron unha listaxe de 3 grupos nas que había uns 26 entregables, é dicir, alguén tiña que sacrificar, Sí. Outros 36 que sí que non, é dicir, que nos que realmente ou supostamente eles non sabían, non tiñan datos suficientes e de verdade estaban metidos en cosas, estiveran metidos en cosas de espionaxe, pero que podían ser entregados, non? E despois uns 39 intocables, vale? Que Los intocables de Paco. os intocables de Paco, o sea, en vez de Delio Ness, sí, exactamente. Los intocables de Paco. Exactamente. Parece a serie esta de Los Los hombres de Paco. Los hombres de Paco, pues básicamente, porque entendo que eran casi todos homes, porque ao final eran os directivos e os altos cargos das empresas nazis que en España máis colaboraran ou máis facilitaran as cousas ao réxime franquista, ¿no? Claro. Esta xente baixo ningún concepto podía ser entregada, ¿no? E cito textualmente: a súa historia e interés á economía nacional o merecen por parte das autoridades españolas unha especial consideración. Claro, claro, pero es que estamos falando, seguramente, deses nomes alemáns que construíron un entramado empresarial aquí tan importante que retiralos significa levar a ruína seguramente a moitas persoas. E despois romper, o sea, traicionar a peña que che fixo favores enormes. Efectivamente, ¿no? efectivamente. Tamén, que bueno, que en eso o franquismo tamén eran especialistas, pero Sí. neste caso dixeron, bueno, no, a ver, Claro. este pavo colaborou que flipas comigo, pues ahora ni de coña. E era peña moi importante que seguía tendo moitos activos, é dicir, moita pasta, que seguía tendo moitos contactos, é dicir, de todo o que se puido salvar na caída do Terceiro Reich, estos para España eran dos que se podían salvar. Ok. Entón vamos tamén a aproveitar esta peña, ¿no? Claro, nestes casos a rapidez era esencial para capturar toda esta caterva. E aquí temos un exemplo moi concreto deles, porque no posto 54 deses 104 estaba un alemán que se chamaba Walter Kutschmann. E a historia de Kutschmann ten moitísimas aristas que ainda están por resolver, porque hai distintas fontes que o identifican en distintos rangos de distintos corpos da militaria nazi e demais. Pero que sí que temos claro, e o que sí que se sabe é que o tipo pertenceu a Gestapo en Polonia, onde levou a cabo bastantes matanzas, tamén o meten en algún campo de concentración onde tal, nunha zona que se chamaba, bueno, creo que se sigue chamando Galitzia, con TZ. Ok. Vale? Eso é moi curioso. Sí. Pero que en 1944 ele estaba na fronteira francesa, Ajá. era o que chamaban un aduanero, un xefe de algún dos controles que había ali, e cruza cara a España, no 44, cando xa sabía que a guerra estaba acabada para eles. Este home acaba retido no campo de concentración de Miranda de Ebro, que era un campo que xa saiu algunha vez aquí tamén no monográfico, que en esencia nacera para controlar, bueno, para prisionar en condicións paupérrimas a represaliados republicanos na nosa guerra de España, pero co tempo se foi transformando, ou polo menos unha parte del, para reter ali temporalmente a estranxeiros nazis, colaboradores, que fuxían, mentres os organizaba o franquismo e os preparaban os papéis e demais. É dicir, en algún sitio os temos que meter, vamos a preparar, a mellorar unha parte deste campo e os metemos aí. Bueno, pues este Walter Kutschmann acabou aí tamén metido. Cando finalmente o liberan, nalgún momento indeterminado, este Walter Kutschmann aparece en Vigo, e dende aquí a finais do 47 embarcase nun buque chamado Monte Amboto que o leva directamente a Buenos Aires, onde arriba o 16 de xaneiro de 1948. É dicir, este é, digamos, como o nome máis coñecido dos nazis que fuxiron a América e dos que fuxiron dende Vigo, vale? Moitos sitios fálase de Mengele, o Anxo da Moite, do morte de Auschwitz e demais, que tamén marchou de Vigo, eso está demostrado, que marchou dende Xénova, dende Italia, e despois tamén ten un periplo acojonante por distintos países, empeza en Argentina, pero acaba morrendo afogado en Brasil, pero viveu libre. Vale, Mengele non marchou de Vigo, Walter Kutschmann sí, e outros tantos tamén, pero non se sabe de todos. En cambio, Walter Kutschmann sabémolo
porque dende aquí marchou con un nome falso. Colleulle un nome a un relixioso, a un monxe, a un frade de Ciudad Real, chamado Pedro Ricardo Olmo Andrés, e con ese nome rexistrouse como pasaxe neste monte Amboto e acabou en Argentina. E eu tiven a documentación do rexistro do portuario do 47, onde aparece profesión relixioso, Pedro Ricardo Olmo Andrés, natural de... E como se sabe que non era este Pedro Ricardo e que era este? Porque é que aquí tamén é que todas estas cosas dan para peli. Unha das denuncias que houbo fixo Simon Wiesenthal, que é o máis famoso cazanazis, era un xudeu que sobreviviu aos campos de concentración, non sei a cal, e invertiu o resto da súa vida en cazar nazis, en investigar. Entonces, dese sí que hai series e pelis, me parece. Entonces, el foi un dos que acabou demostrando, investigando, entrevistando con xente e tal, que na Argentina, ese tal Ricardo Olmo, en realidade era Walter Koopman. Igual que secuestraron ao Mossad, o servizo segredo israelí, tamén chegou a secuestrar a un, claro, como non o podían extraditar, porque as problemáticas entre países e movidas internacionais non sei máis, inda que houbera, sempre se tardaba ou sempre se poñan trabas, houve algún caso que Mossad acabou secuestrando e despois súpeto apareceu en Israel un alto jerarca nazi. Neste caso non, neste caso Walter Koopman sempre mantivo o rollo de Pedro Olmo e houve xornalistas que acabaron descubrindo vivía argentinos e durante varios anos, xa nos anos 60 foi a primeira vez, me parece, que o descubriron, acabou mudándose e durante décadas estivo outra vez desaparecida ata que volveron dar con el, porque ao final son, bueno, tramas de xornalistas que ao final obran tamén como espías, porque ao final están facendo ese traballo de investigación, exactamente, e rebuscan, de repente alguén lle dá un soplo, vaite saber. Entonces ao final este home dende Alemanha pediron 1000 veces que fora extraditado, non o conseguiron e quedaron a nada, morreu dun infarto cando estaba en prisión a punto de ser extraditado. Eso es que lle deron unha pastilliña aí. Moitos casos hai así, moitos casos hai así. Pero bueno, aí queda, aquí temos como Epstein. Pois tamén, sí. Entonces aquí, por exemplo, temos ese nazi que conseguiu fuxir dende Vigo, precisamente, que me parece unha historia acojonante. Sí. Entón, claro, aquí estaban metidas un montón de organizacións, que decir, non eran só as organizacións digamos, secretas dos nazis. Aquí a Igrexa Católica e a Cruz Vermella tamén tiveron moito que ver a hora de dar, sobre todo, documentación falsa a moitos nazis que fuxían. Ese foi o caso de Mengele, que falamos antes, que marchou cun pasaporte falso dado pola Cruz Vermella, creo que era co nome de Helmut Gregor, ¿no? Eso xa non sei. E marchou dende Xénova. Os nomes eu mal. Pero recordo as cousas. Non pasa nada, pero aquí estou eu para solucionar eso. Entón a Igrexa, por o seu lado, utilizaba moito este rollo de metelos en España, pasaba moito. Hai moitos casos coñecidos, ou polo menos un puñado deles, de nazis que entraban en monasterios, en mosteiros, se facían durante un tempo, se facían pasar por frades, mentras as cousas, as aguas non se calmaban un pouco, ou ata que aparecera unha apertura pola que puderan ir á costa. Porque un pavo alemán que deberían de tener unha buena altura e unhas características físicas bastante concretas, que aparezca en un monasterio dicindo que quiere ser monje, no huele, ¿no? No. En Cuenca. En el medio de Cuenca aparece un señor aparece un super discreto todo. Un fulano de ollos azuis, loiro, de 2 metros, e quere ser monxe, que non ten nada que ver co resto dos españois calvos como a min, que están ali metidos. Entón, claro, obviamente isto se facía, obviamente isto se facía, intentaban que non se mirara, pero obviamente eran moi conscientes de todo eso, e a xente dos pueblos, das aldeas que habían por ali, non son idiotas, e sabían o que había, pero ao final era xente que no seu día a día pues sobrevivía. Además, casi todos los alemanes holandeses venezolanos del país que sea de fuera, cuando están en un pueblo son el alemán.
Sí, el sempre se, francés. sí, inda que non sean desa nacionalidade sempre lle queda, De repente ¿no? es como, no, el alemán, o sea, Claro. te queda de mote pero tu nacionalidad. Pues eso vende aquí, al final. Sí. Todo ese rollo de la fábrica del alemán, la playa de los alemanes en Cies. Claro. Todas esas Claro, cosas claro. veñen de aquí ao final. Entón, claro, o Vaticano non era só que fora moi consciente diso, sino que participaba activamente, neste caso, a través da figura dun bispo austriaco que se chamaba Alois Udal, que facilitaba todas estas cosas, pero O sea, la iglesia estaba ok con todo esto. a parte da igrexa, os altos mandos, sí, porque ao final a igrexa tiña moito que ver. En España Bueno, claro, era unha das grandes... estaban facéndolles un favor co tema judío, ¿no? Vamos a cargarnos Pois, a con la moitas religión cousas. contraria, Ao a lo final, mejor, ¿o ti qué? pensa, a igrexa foi un dos grandes aliados de Franco aquí en España. Franco era un dos grandes aliados de Hitler. E en Alemanha, en que Hitler realmente non era eran bastante místico, católicos, sí. todos eses fascistas sempre se iban a levar mellor coa Iglesia Católica e fascista e demais que con peña de esquerdas, comunistas ou o que sea. Claro, pero sorpréndeme, ¿sabes? Sorpréndeme, digo... A mí non tanto, porque ao final cando empezas a analizar todas estas cosas ves que ao final os bandos se fan de pequenos grupos que teñen intereses comuns. Sí. E aínda que non concordes 100%, na esquerda tamén pasaba, é dicir, comunistas, anarquistas, socialistas, non todos teñen o mesmo obxectivo, pero teñen algo, digamos, común. global común que os leva a unirse. E no outro lado pasaba o mesmo. Entonces a Igrexa Católica, en Italia ademais, tiña moito que cunter, porque Mussolini... Claro, que idiota. E aquí en España, co franquismo, outro tanto. Entonces... Claro, pero pues, sorpréndeme, ¿non? Como... ¿Qué Sí, tipo pode chorar un pouco. ¿Qué tipo de papa tuvo que estar aí de bispo. Bueno, sí, claro. Sí, para que non fose o primeiro en loitar contra ese horror? A ver, Claro. ti máis eu e toda a xente que nos escoita coñecimos un papa nazi. Tivemos un papa nazi non hai tanto tempo, Non me Benito acordo do XVI, nome, que estaba Benito XVI, exacto. Ratzinger, que foi membro das, creo que eran das Juventudes Hitlerianas, quero decir. Sí. Podía ser por ideoloxía, por convención ou non. Por de pronto, xa alguén con ese pasado xa non debería estar nun posto así. No. Pero é a igrexa, de que estamos falando ao sí. final, non? Bueno, Entonces pode quede ser. aí. Pero tate que Qué aquí... decepción. Iglesia, qué decepción. Otra más. Pois espérate, porque aquí tivemos un equivalente a ese Alois Udal. Vale. Aquí tivemos a un bispo, o bispo de Madrid Alcalá, que se chamaba Leopoldo Eijo Garay, Uy, que ¿cómo era suena? vigués, era de tenemos una Vigo. calle. Por que de Vigo? Pero temos unha calle. Tivemos xardíns, tivemos unha ¿Ves? rúa, a Plaza Compostela, Sí. chamouse Jardíns de Eijo Garay durante moito tempo. O a primeiro nome Alameda. que recordo, claro. Pois Eijo Garay, que ainda Eijo hoxe en Garay. día aquí é reverenciado, ilustrísimo, vamos, venerado en Vigo, Sí. este home está documentado que intercedeu alo menos por dous alemáns, e teño aquí os nomes, un era varón, Constantino von Groman, e outro Olaf Andersen, para que o IEM, que era o Instituto Español da Moeda, que era o antigo Banco de España, Sí. lles pagase as pasaxes cara a Argentina. Entonces, a través de Monseñor Vigo, vamos a chamarlle, Eijo Garay, estes dous nazis conseguiron fuxir a Argentina. Moi Entonces, bien. e estos son os únicos que se sabe. Vai ti saber quen máis non se sabe. Que Entonces lástima. aquí sigue sendo como unha figura, sobre todo para xente moi maior, como moi idealizada, porque, Sí. hostia, un vigués que chegou a ser bispo de Madrid, non a sei que ver, tal. Claro. Bueno, pois Esa aquí parte temos o que hai. entendo, non? Pero... No, sí, eu entendo eso, pero Claro. é entender, non a comparto. Sí. Entonces aquí temos este rollo, ¿no? Lástima. Entón, claro, Shame. sí. Como decía, non todos marcharon para América, Sí. moitos quedaron Aquí. a España e a conexión ao final estaba igualmente, ¿no? Pero chegados a este punto, aquí sí que imos a ir enfilando ao final, porque supoño que xa levaremos bastante. Pois uns Valga a cantos minutos, redundancia. sí. Bueno, o sea, Pero o houbo agasallo de debate, Nadal, polo houbo menos. debate e xa eu xa viña con ganas de que fose lango, así que é o noso agasallo de Nadal para toda a xente que nos sigue, vale? Como vamos a acabar un episodio da Guerra que Vigo esconde, hai no que facer con música. Claro. Sí. Entón, os dous volumes anteriores foron moi cinematográficos. Sí, la verdad que e sí. este vai no ser tamén. Ai, vale. Porque a canción de hoxe serven para contar unhas cuantas curiosidades moi curiosas, Ai, me encanta. vale? Que creo que imos flipar bastantes. Eu flipei cando descubrín isto hai tempo e hoxe dixen, aquí o podo meter. Ajá. E hoxe imos escoitar un tema titulado El beso. El beso. Un nome moi bonito, Sí. aparentemente sen máis, que aparece nunha película española do ano 1957 Ajá. que se chama La guerra empieza en Cuba. Bueno, a guerra, Ai, pero pola sí. guerra de Cuba. Sí, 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 vale? sí.
É unha comedia musical que realmente está adaptando unha obra de teatro homónima, o sea, do mesmo título, e que conta a historia dunha muller a que precisamente pois non lle sobra o carto, pero que ten unha irmá xemelga, moi ben posicionada, pero que era unha puta caprichosa e unha engreída. Entón aquí, que Adelaida e outro me lembro, pero creo que Adelaida a que di, pois me volvo de Cuba, e como esta se acaba de casar co gobernador de Badajoz, voume facer pasar o mellor por ela e a ver que pasa. Entonces, Adelaida, que era moi boa, pero que acabou ata a cona de moitas cousas, dixo, se joda a miña irmá. Entón, tira por aí. Pero realmente o argumento só é unha curiosidade. Aquí, bueno, imos poñer un anaquiño da canción, é moi curta, non sei se queda inteira ou non, pero imos poñer aquí un anaquiño da canción, porque tendes que escoitalo e despois vos conto unha cousa. Despois vos conto unha cousa. A ver se vos sona. A ver. Un beso y luego que te vas y todo fue tan solo eso. Un beso y nada más. Un beso así jamás es mucho más un beso. Un beso es un... Aí vos queda, entón. Me ha gustado la canción, Está moi chula, quedaba un pouquichiño para parar. Bueno, esta canción, a película, La guerra que empieza en Cuba, está dirixida e guionizada por un home que se chamaba Manuel Mur Oti. Mur é un apelido, Oti é outro, vale? Ok. Que tamén foi vigués. Oxe, eu quedei flipando con isto. Oxe facemos patriotismo local. Isto é o bingo dos vigueses. Pois sí. Entón, este foi un vigués republicano que participou na Guerra de España, pero que acabou nun campo de concentración francés. El conseguiu volver, e cando volve, comeza a facer películas xunto con un director que era tamén de esquerdas e tamén estaba perseguido polo réxime, que se chamaba Antonio del Amo. Esta xente, sobre todo Antonio del Amo, sobrevive porque el intercedera por outra persona que era de dereitas que iban a fusilar os republicanos, e cando cambiou o rollo, esa persona que salvara intercedeu por el cando iban fusilar os franquistas, ¿no? Mira. Esto es como hay que ser bueno con el enemigo. Nunca se sabe cando claro. Sí. Entón, bueno, comenzaron a facer pelis xuntos. De feito, Antonio del Amo, por exemplo, foi o que dera a coñecer a Joselito, o mítico neno cantante, no, da época, e é o avó de Rodrigo Sorogoyen. Ostras. O director de As Bestas. Que dices? Pois Antonio del Amo, o sea, a Sorogoyen xa lle ven amigo, oficio de nepotismo. Bueno, nepové. Bueno, pode ser, non sei. Pero aquí quede, son curiosidades así pequenas, pero que mola. Si es Sorogoyen, si nos ves, é broma, vale? Con cariño. Entón, pois aquí tes esta tal. Claro, este dúo fixo eso, varias películas xuntos a finais dos anos 40, en España, obviamente, e fixérono a través de filmes que estaban producidos por unha produtora, vale a redundancia, chamada Sagitario Films. Ajá. Ai, como me suena Sagitario Films. Bueno, pois aquí ven o gordo do asunto, o ese girito que non sei se te sona por isto, pero bueno. Redobles de tambores, por favor, porque Sagitario Films foi fundada por o sempiterno Johannes Bergham. ¡No! Aquí estamos. Co puñetero nazi que xa dixemos antes nos leva perseguindo durante todo un ano. Johannes, querido. Que despois de facer todo o que fixo, que xa dicemos, rematar con él. Rematamos con él. Había que contar a historia. Cando entrei desta historia, hai un libro fantástico que conta a súa historia. E cando me enteré de que fulano despois se dedicaba ao cine, dixen, isto de alguma maneira teño que metelo por aquí. E sin querelo, o monográfico foime levando a meter cosas de pelis e tal, e cando cheguei aquí dixen, vámonos. Entón xa repasamos o seu currículo, ¿no? Pero que ahora, eso, vamos a poñer fin a súa historia, porque Johannes Bergham foi un deses intocables que o goberno de Franco se negara, rotundamente, pero en secreto, a entregar aos aliados. Non me extraña. Claro.
Mentres que para os aliados, Bernhard realmente era un dos primeiros da lista non me extraña que tampouco. buscaban, ¿no? Desas Claro. 104. Entón, cando os franquistas fixeron esa listaxe de intocables, había unha nota sobre Bernhard que dicía: parece inútil explicar a personalidade deste señor. Eso apoio eu tamén. Sí. Convén facer notar que os aliados estiveron sistemáticamente en contacto con él, servíndose de él e incluso frecuentando a súa casa dende o fin da guerra. Ajá. É dicir, que o propio Bernhard, máis alá de estar protegido polo franquismo, estivo en contacto tamén cos aliados, porque aquí Ajá. hai que dicir, e isto creo que é sabido por todos tamén, que moitos dos altos cargos nazis máis buscados acabaron colaborando cos aliados, sobre todo a nivel militar. Claro. Algúns para, bueno, para zafar, Para que vamos a intentar perder evitar... talento. A ver, ese talento E hay que aprovecharlo. sobre todo os norteamericanos, aproveitar ese talento, porque ao final sí é talento, Home, claro. utilizado para mal, pero talento, ¿no? Como Sí. dicía o que vendía as varitas en Harry Potter sobre Voldemort, que dicía, un gran mago. Non sei era como era, Sí, horrendo, peligroso, pero un gran mago, ¿no? Bueno, claro, pues claro. eso. Entón, neste caso, Bernhard, máis alá de estar en contacto, non sei agora para qué, cos aliados, xa antes de que acabara a guerra, pedirle axuda a Franco, para que lle concedera a nacionalidade española e quedar máis blindado, máis protegido a nivel internacional, para que Mira non poidan soy tocar. español, no me toques. Claro, Soy é dicir, español. teño a nacionalidade Sí, sí, sí. española, ademais de ser si son pero como son español, non me, porque entraríamos No, nun conflito sí, diplomático de sí, cagarse. Sí, sí, ¿no? sí, sí. Entón, claro, residindo en España, tendo moitísimos cartos, porque foi outro que claro, a ver, moita ideoloxía nacional socialista e moito que ti queiras, pero aquí o carto, é dicir, o fulano Efectivamente. enriqueceuse xa dende a Guerra de España e despois tamén, obviamente, ca Segunda Guerra Mundial, ao final estamos falando dun empresario acojonante e o tipo tiña moito carto negro que lavar. Sí. Entón aquí é cando funda Sagittario Films no 47, que dura realmente 5 anos, é dicir, Sagittario Films dura ata o 51. E financiou simplemente 10 películas. Ah, No, bueno, 5 anos, a 2 por ano, digamos. E curiosamente, moitas desas pelis, ou un puñado desas pelis que financiou, eran de xente de esquerdas, que tiñan un pasado como Del Amo e Murotti, pero e tiñan un pasado de esquerdas. O mellor se reconvertiu. E fíxose un bohemio hippie No, soñador. ni de coña. O que pasa que era o que Non o sei. que tocaba de fora, claro. Sí. Entón, claro, no 51, Bernhard, polo que sea, como tantos outros nazis que residían aquí, decide desmantelar todos esos asuntos en España, Oh, incluída a produtora, Oh. e marcha para a Argentina. ay, E a vivir. Qué golpe. Retírase ali, retírase nunha finca para Franco. e a vivir. Entón, claro, cabe dicir que realmente esta peli que acabo de meter aquí, a de La guerra empezou en Cuba e a da canción, bueno, non estivo producida por Sagittario Films. O que pasa que a mí dábame pé a falar do seu director, da conexión que tiña este vigués, Manuel Murotti, que empezou como guionista e seguiu como director, despois a relación que tivo tamén con Del Amo, que era o avó de Sorogoyen, e de como eles empezaron, a partir de que empezaron a facer estas pelis en Sagitario, empezaron unha carreira, bueno, pois máis ou menos fructífera, digamos que de alguma maneira Sagitario, por desgracia, gracias a un nazi, permitiu que esta xente tivera unha carreira dentro do mundillo que lles gustaba, ¿no? Sí. Pero que ademais, la guerra que empezou en Cuba agocha, e con isto xa que acabamos, a derradeira das historias de hoxe, que ten relación ca actriz que estaba cantando esta canción, El Beso, que eu supoño que non recoñecestes a súa voz, non? Un pouco sí, pero non Sónate sei. de sí, algo? Claro, sí. que eu non sei si... Claro, a ver, é do 57, quero Sí. dicir. Para esta muller, nos coñecémola por unha cousa que ides escoitar ahora mismo, perdón, esta canción, por unha cousa que ides... Oh, pues el beso quere besarme, Beso por que unha marcha. quere. Pois seguro que a coñecedes por cosas como esta. Váyase, señor Cuesta, váyase. Aquí tendes Amigo. a Concha de Aquí no hai quien viva, interpretada por Emma Penella, que era a actriz protagonista de la guerra, perdón, De jovencita. de la guerra que empezó en Cuba, y era que cantaba esta canción El Beso, ¿vale? Ahí queda esta. Aí queda eso, porque realmente, bueno, a outra frase mítica era de chorizo, ¿no? que lle dicía tamén a Juan Cuesta, presidente desta nuestra comunidade. Bueno, realmente Emma Penella está aquí hoxe por casualidade. Que por certo nesta peli tamén canta La Paloma, a canción que de Rosita sí, Serrano que Rosita. escoitamos no programa anterior. Sí.
Pero digo que está por casualidade porque realmente o que quería falar era todo anterior, ¿no? Sagittario Films, Bernhard, estes directores e tal. E esta peli era que, digamos, me unificaba, me unfiaba todo isto. Pero que non me resisto a contar un pouco, e esta sea a historia definitiva deste podcast, pero da familia ou das irmás e da propia Emma Penella, porque me parece increíble. Ok. Emma Penella tiña outras, bueno, tiña varias familia grande, numerosa, pero tiña outras dúas irmás que tamén foron actrices españolas moi míticas. Unha dela era Terele Pávez, que ao mellor moita xente a coñece polas pelis de Las brujas de Zugarramurdi, que é a que di, a mí lo que me dan miedo son los hijos de puta. Sí, ¿no? sí. Que é unha frase que me parece, a peli a mí non me mola, pero a frase me parece increíble. Ai, non te gustou? No, Ah. foi unha decepción. Sí. Foi con moitísimas ganas e foi unha A mí me decepción. hizo gracia. Non é un película, Ten momentos, pero estuvo bien. no. Pero esta frase, solo por esta frase a mí xa me sirve esa película. Cundiu. E despois outra irmá que se chamaba, e esta mellor é a menos coñecida para nós, Elisa Montés, que deu pé realmente a unha saga actoral acojonante, porque foi a muller, estivo casada con Antonio Ozores, e é a nai de Emma Ozores, que tamén saía en Aquí no quen vive e en outras moitas cousas, e si empezades a tirar do fío e desflipar entre Curmans, Sí. A familia Ozores, sí. Ozores, Sí. pero xa de antes tamén, Sí, ¿no? sí. Porque ao final Penella ademais tivo compositores na familia, bueno, increíble. Entonces, se Nepo empezades a babies. liar, sí, un pouco, sí, claro. Hostia, al final si Es que tes unha encántame esta palabra, perdón. O sea, a mí me flipa, tamén, Nepo sí, babies. pero ao final si tes unha Sí, xolería claro. ou unha barbería e ti ya aprendes o oficio, É que- ou fas vidros, por exemplo, Sí, vidreiras, sí, ¿no? Cosmos, por sí. exemplo, É o natural. é o natural, que Claro. despois non te pode interesar e a mellor os teus fillos non tiran por aí. Totalmente, pero pero é bastante natural Claro. que se ti te crías nun entorno entre cantantes, artistas, actores, papá e mamá levanche o traballo. Claro, algo O seu tiras por traballo aí, non é claro. unha oficina, Claro. é rodeada de cables e focos. Claro, é, o que é pasa normal. o que pasa que, bueno, hai traballos máis interesantes uns que outros, ¿no? Claro, claro, pero bueno, que que meu pai levaba o bar e non era o que máis me... Bueno, despois sí, pero xa de maior. Pero para sentarte a beber cervexa, claro. Pero No, bueno. pero o que vou que sempre falase de maneira como despectiva, ¿no? Digo, pois é o normal. Bueno, ao final, pero que ao final tamén... o termo Nepo Baby nace a nivel Porque despectivo teñen un- para a xente. Estamos falando de peña rica, de peña famosa, que non fai nada a súa vida e que viven un pouco polo camiño que abriron os pais. Claro. Cando estamos falando de xente normal como a ti como a min, pa diante. Sí. Cando estamos falando de multimillonarios, pois o mellor non. Sabes? Pero bueno. Entón, o caso é que sendo irmás estas tres, se te fixas, ningunha comparte o apelido. Sí. E isto ven pola vergoña que sentían de apelidarse Ruiz, que era o apelido paterno. Ah, Ramón Ruiz foi o pai destas tres actrices sí. e un dos responsables no ano 36 da detención e asasinato de Federico García Lorca. Ostras, esta non me la vi venir, Pois sí, en plena guerra de España, claro. Sí. Entón, cando se enteraron da participación do seu pai, porque foi un dos que detivo a Lorca e dos que permitiu ao final, gracias a isto, que fusilaran, Ostras. onde non sabemos ainda onde No. está a Lorca, obviamente non foi el solo, pero bueno, cando se enteraron de que o seu pai participara desto, as tres decidiron cambiar o seu nome artístico Normal. e non utilizar o seu apelido. Pero, ¿no? pero e o pai? Que pasou con O el? pai viveu tan tranquilo ata que máis ou menos ca democracia, creo que foi nos 70, e viveu tan tranquilo porque el fixo algo polo que estaba, era Vale. Sí. membro do ultradereita, da CD e demais, e ata que nos 70, cando empezou a sair un pouco a luz todo isto, empezaron a intentar entrevistalo e demais, o tipo marchou con unha cuarta filla que tiña que vivía en Las Vegas e mudouse a Las Vegas. A Las Vegas, A Las O sea, Vegas. que isto parece isto escribo eu nunha historia inventada e me dis, Ni eso de non coña, eso non é esto es realista. imposible, Pois sí. sí, a Las Vegas, e morreu 2 anos despois ali, vivindo na casa da outra Da filla. outra filla. Pero estas tres que quedaron aquí cambiaron o seu apelido e Emma decidiuse por Penella porque era o apelido do seu avó materno, que era compositor de música, Sí. Manuel Penella, ¿no? Terele escolleu Pávez polo segundo apelido da súa avoa materna e Elisa, e este me parece o máis bonito, decantouse por Montés por unha ópera dese avó compositor que tiña Manuel Penella que se chamaba El gato Montés. Oh. E me parece moi bonito que escollera eso, porque ti les Elisa Montés, é sen máis, unha apelido sen máis. Pero cando sabes que vendo Gato Montés, que é unha ópera do teu avó, Wow. a mí me parece É moi bonito, moi por bonito, eso, sí. moi bonito. E por eso quería rematar un poquinho con isto, que é un pouco triste, pero
non sei, reconectamos con unha serie que, a ver, eu sei que non todo o mundo mirou esa serie, Sí. pero me cago en tal, ou viviches nunha copa ou non, sabes, Sí, coñeces sí, frases sí. como estas ou a serie, Sí. ¿no? Entonces, este tipo de detalles, estas curiosidades, estas ligazóns que ninguén podía esperar, e o primeiro que poderan aparecer cando estábamos falando de espías en Vigo nazis, Totalmente. pois aquí as teño. Entonces me parece, el beso, a ver, outra vez, non é a música que eu escoito, pero non me parece unha mala canción. No. Para poñerlle un broche a este monográfico, porque con isto sí que acabamos o monográfico, acabamos o episodio E rematamos o ano. e rematamos o ano, efectivamente. Entonces, como dixemos antes, non me comprometo a traer máis para o monográfico, pero quen sabe. Nunca se Vale? sabe, nunca se sabe. Entón, aí quedamos. Quédate con Emma Penella, con el beso. Vou facer e unha con cousa. de música. Porque seguramente enlate. Vale, ¡Ah, vale. qué Aí está, señor, aí está. Oh, va. Ha sido unha viaxe increíble. Este episodio vai como Sí, a ver, comentádnos Tremendo. que parece, porfa. Por favor, Me parece por favor, moi curioso. sempre agradecemos os comentarios e estas cousas. O pedimos ao final. Quizás Teríamos que te lo dito, sí. Sí, pero porque a mellor- non chegan ao final Vale, e non rebobinemos. E agora grabas unha entradilla e, pues, chicos, Por favor, comentarios. comentarnos. Increíble a viaxe, increíble o monográfico, increíble o teu traballo. Sei que cada episodio son moitas horas de preparación, agradezoche a verdad que sí. moitísimo. Grazas aos escoitantes que están aí ao outro lado, porque eu cada numerito que vexo Que sube, sei que hai unha persoa detrás escoitando, agradezo moitísimo eso. É unha comunidade que está a crecer, que sigue crecendo. Sí. Podedes encontralo no historiador de cabeceira en Instagram, para o que escoite isto e diga, pero E que cunda. claro, lo voy a echar de menos. Bueno, pues tiene su Insta. Aí seguimos. Sí, Pero ¿no? Ese o seguirás utilizando. Sí, claro, joder, Vale, sí, no, vale. pero vamos a ver, que nos estamos despedindo e non vou marchar daqui ata que No, ti me votes, Así que no, ainda no, que pero ainda que non no, veña mensualmente, exacto. pero eu vou seguir aquí. Seguiremos, Que xa temos moitas sí. cousas pensadas. Sí, sí. Para o que ven tamén. Sí, pero claro, non é a frecuencia No, deste por ano. favor, no, porque me mata. Entón, eso, que moitísimas grazas. Estamos no final do 2025. Quizás isto estás escoitando 2030, que é a ilusión que temos nós Ojalá. de O 2130. que exacto, que nos escoiten no futuro. Que teñas moi boas festas, que disfrutes dun ano novo maravilloso e que este 2026 este cheo de historias que merezan ser contadas. Seguro que sí. Así Eu que creo que sí. nos despedimos. Chao, chao. Chao, chao. Ata o ano que ven. Ahora sí. Listo. Que Oye, te vas y todo fue tan solo eso, un beso y nada más, un beso así jamás es mucho más un beso. Un beso es un silencio emocionado, es un juramento que callado clama, es un tizón que te abraza y está helado, es una nieve que hiela siendo llama. Un beso en su aliento todo un mundo, un beso en su roce un firmamento, un beso es el vivir en un segundo y un beso es el morir en un momento. Un beso es eso.